Pontevedra estreita o control das vivendas turísticas na zona bella da cidade. O goberno local reclama á Xunta de Galicia que elimine do rexistro autonómico os pisos turísticos que non teñan licenza municipal. Que tal? Moi boa noite. Recordemos que no municipio pontevedrés esta actividade só pode desenvolverse nas vivendas de baixos e primeiras plantas ou en edificios completos. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Arde un vehículo estacionado no aparcadoiro público de Rodrigo de Mendoza, en Vilagarcía. As lapas afectaron a un turismo e a unha furgoneta que estaban ao seu carón. A Policía Local de Ribeira inicia unha campaña de calmado do tráfico. Controlará o exceso de velocidade na contorna do colexio e en puntos conflictivos. Pontevedra viaxa esta fin de semana ao Festival de San Sebastián. A cidade participará na rolda de prensa de presentación dos Premios Feroz, que se celebran na capital pontevedresa o 25 de xaneiro de 2025. A Era das Fábulas xa é a exposición máis visitada da historia do Museo de Pontevedra. Dende a súa inauguración no mes de xullo pasaron a vela case 15.000 persoas. A mostra despedirase do edificio Castelao o 29 de setembro. Galicia Me celebra este domingo en Porto do Son unha andaina solidaria. A actividade ten como finalidade recadar fondos para a fundación e poder dedicalos á investigación da enfermidade. Estamos nas novas do día, comezamos. O día de hoxe comezou cun susto en pleno centro, en Vilagarcía de Arousa. Ao redor das 6 da mañá un incendio comezaba nun vehículo estacionado no aparcadoiro da rúa Rodrigo de Mendoza, paralelo á rúa Castiñeiro. Segundo informan dende o Servizo de Emerxencias Vilagarcián, ata o lugar desprazouse unha dotación que xa no terreo comprobou que un turismo marca Porsche estaba ardendo, coas lapas que comezaban a afectar os vehículos estacionados ao seu carón, outro turismo e unha furgoneta. A intervención cunha autobomba urbana e a aplicación de auga e escuma conseguiu frear o avance das lapas, que finalmente afectaron únicamente a estes 3 vehículos. Neste aparcadoiro había máis dunha vintena de coches estacionados. No operativo participaron tamén as policías local e nacional, que se están a encargar da investigación do suceso. Pontevedra reclamará á Xunta de Galicia que dea de baixa as vivendas de uso turístico do centro histórico que non teñan licenza municipal. Como sucede no resto da cidade na zona monumental, esta actividade só poderá desenvolverse nas plantas baixas e primeira ou en edificios completos. Ata o de agora, a Xunta de Galicia tan só require aos solicitantes que dispoñan de licenza de primeira ocupación para dar de alta unha vivenda como turística. Actualmente, hai 90 vivendas de uso turístico rexistradas no centro histórico pontevedrés, que supoñen algo máis dun 6% das dispoñibles. Así as cousas, dende o Concello recoñecen que nos últimos tempos tense rexistrado un importante incremento de peticións de licenza. Ademais, a partir de agora, todas as solicitudes de vivenda turística pasarán por unha comisión do Plan Especial de Protección e Rehabilitación do Casco Histórico, PEPRICA. Coa modificación deste artigo aprobada hoxe en comisión, o Goberno local busca preservar o uso residencial nesta zona da cidade. Si hai unha vivenda en segunda planta que non sería autorizable e que ahora mismo sí que está na lista da Xunta, porque a Xunta non pide informe do Concello, senón que tú si elevas a licencia de primeira ocupación xa podes dar de alta. Entón, o que estamos dicindo é, mira, na zona monumental só se poden situar vivendas de uso turístico en planta baixa ou primeira planta, ou uso completo do edificio. Mire vostedes o que teñen nas súas listas e elimine e dian de baixa as que non cumplan. É o que estamos trasladando. Tamén hoxe Xaquín Moreda aclarou a situación na que se atopa a solicitude de licenza por parte da Deputación de Pontevedra para a rehabilitación de Santa Clara. Segundo o edil, actualmente os trámites están parados pola tardanza da Administración Provincial en achegar diferente documentación que falta no expediente, algo que o Goberno local trasladou o pasado 30 de xullo. A sorpresa destas declaracións
é que hai un requerimento do Concello á Diputación de que ten que completar certa documentación que non entregou. E está no seu tellado ahora mesmo. Entón non sei a que ven reclamar que se dé a licencia se ainda teñen que entregar documentación. Pois, bueno, hai unha que é a máis importante, que é a documentación relativa á intervención arqueolóxica da Consellería de Cultura, pois lle require que autoriza, pero requírelle un informe arqueolóxico, non un informe arqueolóxico, senón como vai, que é o que ten que facer, un proxecto arqueolóxico. Costas do Estado dá luz verde ao Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións do Terrón, ou o que o mesmo dá permiso ao Concello de Vilanova para desbloquear o proxecto do Centro de Talasoterapia e Piscina. O Goberno local levará o Plan Especial ao pleno do vindeiro luns, despois remitirase a documentación á Xunta. Segundo o alcalde, en 3 meses contarán co permiso necesario para comezar a construción da piscina. O Concello conta cunha subvención de 600.000 euros para este proxecto. Sabéis que poco a poco, con esfuerzo, año tras año, hemos ido comprando terrenos hasta completar todo el terreno que ahora mismo todos los vecinos, el Concello, que somos todos los vecinos, tenemos aquí en el Terrón para hacer un gran área deportiva, por eso me acompaña la concejala de Deportes, lúdica y de salud, como el Centro de Talasoterapia del Terrón. 4 hectáreas de terreno con instalaciones deportivas dentro, el gran parque que además está pegado al pueblo por la pasarela. Repito, para mí, que llevo muchos años, si lo sabéis, detrás de este proyecto, con un montón de trabas, al fin se consiguió vencer la última, que era Costas. Para mí es la mejor noticia de esta legislatura. O BNG levará ao Parlamento a situación dos centros educativos de Rianxo. Pedirán explicacións á Consellería sobre as previsións para cubrir as prazas de especialistas nos colexios Castelo, Brea Segade e Ana María Dieguez. Tras ter coñecemento da intención da Consellería de Educación de atender algunhas das demandas das AMPAs de Rianxo, o BNG preguntará no Parlamento sobre as previsións da Xunta no relativo á incorporación de especialistas e mestres de apoio. Parece ser que a raíz destas movilizacións precisamente dos pais e nais das AMPAs de Rianxo e das direccións dos centros da comunidade educativa e a raíz tamén do Bloque Nacionalista Galego rexistrar a pregunta no Parlamento, parece ser que nos últimos días desta semana que acabou houbo algún movimento por parte da Consellería de Educación. Ahora ben, son movimentos que son absolutamente improvisados, que van a golpe precisamente de movilización tanto da comunidade educativa como dos grupos políticos e que non resolven o fondo da cuestión. E o fondo da cuestión é que temos un número importantísimo de nenos e nenas nos colexios de Rianxo con necesidades educativas especiais que non se están atendendo. Piden á Educación que deixe de poñer parches e asuma os compromisos adquiridos cos sindicatos, cumprindo coas ratios do alumnado e atención ás necesidades específicas de apoio educativo. Agora mesmo temos noticias de que no Colexio Castelao e no Colexio de Araño van a intentar paliar, non solucionar, pero paliar a situación. Pero no Colexio Brea Segade aínda está a cuestión por determinar. Non pode ser que a propia Consellería, despois de asignar un pacto cos sindicatos, por certo, cos sindicatos minoritarios, a CIGA, que é o sindicato maioritario no ensino, xa advirteu naquel momento que ese pacto non solucionaba nada, pero en todo caso non pode ser que incumpra a sinatura dos acordos aos que a Consellería chega. E non pode ser que a día de hoxe, xa comezado o curso, teñamos pais e nais absolutamente desesperados porque os seus nenos con necesidades educativas especiais non saben aínda como van a ser atendidos, cantas horas van a ser atendidos e se van ter unha atención completa. Consideran os nacionalistas que a calidade educativa do ensino público non pode depender de solucións temporais, senón que se deben atender ás necesidades estruturais de cada centro.
As demandas da comunidade educativa non se limitan a Rianxo, senón que outras AMPAs de toda a comarca xa manifestaron o seu malestar polos recortes de recursos. É o caso do CPI Eusebio Lorenzo Baleirón de Dodro, que este curso non conta con especialista de audición e linguaxe, a pesares de que nas listas publicadas en xuño a praza figuraba como cuberta. Non entenden esta decisión, posto que as necesidades do alumnado do centro non mudaron con respecto ao pasado curso, con nenos que presentan problemas auditivos, de aprendizaxe e trastornos específicos de linguaxe. Cualifican de improvisación que a Xunta pretenda cubrir esta praza co programa PROA, posto que non se disporá dun profesional de forma inmediata nin a tempo completo, polo que demandan un especialista nas mesmas condicións que o curso pasado. A Policía Local de Rianxo iniciou hoxe unha campaña de calmado de tráfico en zonas especialmente sensibles. Ademais da contorna dos centros escolares, realizarán controis de velocidade en distintas estradas de todo o termo municipal. O Concello de Ribeira vén de poñer en marcha unha campaña de calmado de tráfico cun triplo obxectivo. O obxectivo desta campaña é triple. En primeiro lugar, queremos evitar mortes por calquera tipo de accidente. Tamén reducir o risco de accidentes e de atropelos e, en última instancia, garantizar que os camiños que van ás escolas infantís, colexios e institutos pois sexan camiños seguros para que a rapazada poida acudir con unha relativa seguridade aos seus centros escolares. Dende o Concello de Ribeira e dende a Policía Local facemos un chamamento á colaboración por parte de toda a veciñanza de Ribeira para que pois, non excedan os límites de velocidade. Dende hoxe a Policía Local realiza controis de velocidade en zonas especialmente sensibles, como a contorna dos centros educativos, onde o límite é de 30 km por hora, así como en estradas de algunhas parroquias, onde os veciños denuncian frecuentes excesos de velocidade. Desenvolverase dende hoxe mesmo e ao longo dos próximos días pois a Policía Local vai realizar eses controis de velocidade nas contornas escolares, pero ademais queremos salientar que se van a controlar puntos específicos de parroquias onde o reiterado exceso de velocidade pois supón un problema e onde había queixas veciñais para que se pudera atallar ese exceso de velocidade. Unha vez rematada a campaña, o Concello informará do número de vehículos controlados e sancións impostas. E seguimos en Ribeira. Ali o Partido Popular volve a poñer o foco das súas críticas na parálise na que se atopa o equipo de goberno. Un feito que, segundo eles, se evidencia nas numerosas actuacións iniciadas no anterior mandato e das que na actualidade non se ten ningunha información sobre o seu estado. Poñen como exemplo a obra da estación de autobuses, que estaba completada nun 90% no verán de 2023 e que a día de hoxe segue no mesmo estado. Tras rescindir o contrato coa empresa anterior, o goberno actual anunciou que finalizaría as obras con medios propios a través da Brigada de Obras, pero un ano despois a situación non cambiou. Os populares levarán ao vindeiro pleno un rogo solicitándolle ao equipo de goberno que poña fin dunha vez e o máis axiña posible a esta actuación, incluindo a cafetería, despacho de billetes e aseos. Tempo agora para a publicidade, voltamos de contado. Pontevedra ultima os preparativos para a súa participación no Festival de Cine de San Sebastián. Unha delegación pontevedresa estará presente esta fin de semana na edición número 72 da cita para participar na presentación oficial dos Premios Feroz, que se celebrarán en xaneiro de 2025 na cidade. Quero sacar peito de que Pontevedra estea presente neste Festival 2024. Creemos, sinceramente, que non hai mellor campaña promocional para unha cidade do tamaño de Pontevedra que este escaparate de San Sebastián. O Festival de Cine de San Sebastián é o único de categoría A co que conta o Estado español, un dos 7 que hai en Europa e un dos 14 do mundo. A rolda de prensa será o sábado 28 a 1 do mediodía. Miguel Anxo Fernández Lores estará acompañado de María Guerra, presidenta da Asociación de Informadores Cinematográficos. Ademais da presentación de Pontevedra como sede da gala dos Premios Feroz dos anos 2025 e 2026, no acto do sábado tamén será anunciado o presentador da
da gala do 25 de xaneiro e entregarase o Premio Feroz Cinemaldia, que se concede a mellor película en competición da sección oficial do festival. A Era das Fábulas xa é a exposición máis visitada da historia do Museo de Pontevedra. A 5 días do seu peche, dende o 10 de xullo, pasaron pola mostra máis de 14.700 persoas. Agora, dende a Deputación de Pontevedra, fan un chamamento para que todo aquel que aínda non a visitara o faga antes da súa despedida, o vindeiro 29 de setembro. Case 3 meses despois, volvemos a estar neste mesmo lugar para celebrar. Que vamos a celebrar? Pois que durante os 77 días que leva aberto a exposición Lera de las Fábulas non houbo ni unha sola xornada na que non houbera algunha visita. O que confirma o que decíamos naquela cita inaugural do 8 de xullo, en base a cal manifestábamos que Pontevedra podía ser o centro da cultura estando nos bordes do mapa. Son obras de arte. Picasso, Miró, tienen peticiones de todo el mundo de estas obras para exponerlas en varios sitios de España y del mundo y en sus fundaciones. Y entonces esto sí que es claro, el día 29 es el último día y por eso invitar a todos los que quieran conocer esta exposición, estas obras de arte, estas conversaciones entre el Museo de Pontevedra, entre la Fundación Jove y la Fundación Thyssen, que vengan, es gratuito, las visitas guiadas están completas desde hace mucho tiempo, por lo tanto, eso sí que no podemos hacerlo, pero sí que pueden venir y pueden verla y pueden disfrutarla. A mostra pode visitarse de xeito gratuito. Organizada en colaboración co Museo Thyssen e a Fundación María José Jove, inclúe obras dos fondos do Museo Provincial e de outros pintores de prestixio internacional, como Miró ou Picasso. Dende a Deputación apuntan que a Era das Fábulas xa superou o número de visitantes ás exposicións que máis persoas atraeron da historia do museo, como son Ruth Matilda Anderson, unha viaxe pola indumentaria tradicional de Galicia, con 14.402 visitas, Galaicos con 13.182 ou Origami con 12.214. Así mesmo houbo rexistros diarios destacados como da xornada inaugural con 393 visitantes. O récord diario deuse o 20 de xullo con 574 persoas visitando a mostra. 4 xornadas compoñen o programa da segunda edición do ciclo Mulleres Saúde que organiza o Concello de Ribeira. Desenvolveránse todos os venres de outubro en horario de tarde no Centro Cultural Lustres Rivas. A saúde feminina volverá a ser tema de debate nas xornadas Mulleres Saúde que por segundo ano pon en marcha o Centro de Información á Muller de Ribeira. Os objetivos desta actividade docente que van a constar de 4 sesiones serán ofertar formación e información de saúde con perspectiva de género, promocionar a saúde mental e emocional das mulleres e aumentar a súa calidade de vida, facilitar ferramentas para que as mulleres sexan suxeitos activos respecto da súa propia saúde mental e emocional, aumentar os vínculos sociais das mulleres participantes potenciando a súa subestima e seguridade persoal. E, por último, contribuir ao coñecemento e aproveitamento dos activos para a saúde mental e emocional existente. Nas 4 sesións que se desenvolverán todos os venres do mes de outubro abordaránse temas tan complexos como os mitos sobre a saúde mental das mulleres, a ansiedade e a depresión, o autocoidado emocional ou os trastornos da alimentación. Estarán impartidas por destacadas profesionais en cada un destes ámbitos. Impartirá Iria Veiga Ramos, que é facultativa especialista en psiquiatría da área sanitaria de Santiago. E os contidos dos que tratará en esta sesión será a depresión e a ansiedade das mulleres, recoñecer a depresión e a ansiedade, atopar a axuda e claves e ferramentas para mellorar o benestar. A terceira sesión será o día 18 de outubro e leva por título Os trastornos da alimentación, que tamén, como sabedes, afectan maioritariamente ás mulleres. Impartirá Ana María Rodríguez Estévez, que é psicóloga sanitaria, e os contidos desta sesión serán que son os trastornos da alimentación, a imaxe corporal das nenas, mozas e mulleres, as redes sociais e a imaxe e prevención dos trastornos de condutas da alimentación.
Os interesados en asistir poden reservar praza a través dun formulario colgado na web municipal ou contactando co CIM. Teñen opción de inscribirse ao ciclo completo ou a cada sesión de xeito individual. Aínda que vai dirixido principalmente a mulleres, o ciclo está aberto ao público en xeral. O concurso de poesía Albariza acada este ano a súa 11ª edición. A cita literaria está promovida polo Centro Recreativo de Artes e o Concello de Ribeira. O obxectivo é fomentar a creatividade da veciñanza afeccionada á creación poética. O Concello de Ribeira e o Centro Recreativo de Artes convocan unha nova edición do concurso de poesía Albariza. O certame, que cumpre xa 11 anos, vai dirixido a nenos a partir de 9 anos e tamén adultos, posto que consta de 5 categorías. O ano pasado fixamos unha distinción, outra vez, a parte a maiores de 18 anos, que tamén teñen que dar as súas notas, que son importantes, porque hai xente que, ao mellor, pois, é importante, porque eu vino durante estes anos xente maior, xente principalmente da zona, que pon as súas poesías, que escribe, pero que non é capaz de presentarse a outros certámenes, pois por medo, polo que sea, pero eu vexo que a xente que se interesa e que está moi animada nesto, e polo momento seguimos tamén dándolle os premios pois a esta xente maior. Os traballos poderán presentarse ata o 21 de outubro e os galardóns entregaránse nun acto que se celebrará o 10 de novembro no Centro Recreativo de Artes. Haberá premios en metálico e a publicación das obras na categoría adulta, mentres que os gañadores das modalidades infantís recibirán unha placa conmemorativa e vales de compra e material escolar. O 21 de outubro unha comisión de xurados pois decidirá ao longo deses días quenes son os gañadores. Os poemas van a presentarse baixo un nome, dicir, os xurados non van a saber quen está presentando ese poema e logo, unha vez que decidan os seleccionados, os gañadores, os premiados, pois van a chamaros persoalmente e despois xa, o 10 de novembro, pois sairá a publicación, non? Un libro editado, un libriño, ao final, editado polo Concello. Temos aquí, de exemplo, o libro que saeu o ano pasado. Foi un libro no que saíron só os poemas dos premiados e premiadas de cada unha das categorías para compartir con todos vós, non? No Centro Recreativo, o 10 de novembro. Os interesados en participar poden consultar as bases na web do Concello de Ribeira. Cambados organiza dúas actividades para poñer en valor os últimos 2 miradoiros recuperados polo Concello. O sábado 5 de outubro pola noite celebrarase unha sesión de iniciación á observación do ceo nocturno no miradoiro do Couto da Riba, mentres que o día 13 pola mañá o miradoiro da Barca en Castrelo acollerá unha actividade de yoga. Para participar nestas actividades é necesario inscribirse. O prazo xa está aberto. Para dar a coñecer todos estes novos espacios, que se caracterizaban por ser espacios case todos ou abandonados ou incluso algúns con importante degradación ambiental e paisaxística, teñen en común que ofrecen unhas vistas fantásticas, maravillosas da ría de Arousa, e todos teñen en común que son espacios de acceso libre e que o que se pretende é recuperar para os veciños e as veciñas para que os poidan disfrutar. Esta mañá presentábase en Portodosón a andaina solidaria e a xornada familiar que a Fundación Galiciame celebrará este domingo 29 de setembro na localidade a partir das 11 da mañá. A actividade será gratuita, aínda que se instalarán petos nos que poder depositar doazóns a favor da entidade fundada pola cambadesa Merchi Álvarez e dedicalo á investigación da AME, unha enfermidade xenética que provoca atrofia muscular espiñal. Despois do éxito da celebrada en Cambados, a Fundación Galiciame dá o salto ao Barbanza e desenvolverá este vindeiro domingo 29 de setembro en Portodosón unha nova andaina solidaria e unha xornada familiar. A actividade organizada pola Fundación da man do Concello desenvolverase a partir das 11 da mañá, tendo como punto de partida a fachada marítima. Terá un percorrido de 6 kilómetros e estará aberta a todas as idades. Faremos un recorrido totalmente accesible para todos os públicos, máis ou menos de 6 kilómetros, que terá o punto de partida na fachada marítima e punto final no campamento do Loreto, donde disfrutaremos dunha comida
familiar campestre. Para nós é un orgullo que sea esta casa a que nos acolla e nos dé relevo a unha andaina que en Cambados e nos Salnés é unha referencia, que sabemos que vamos estar moi arroupados. Gracias por darnos voz. O verdadeiro sentido desta actividade non é outro que dar a coñecer e visibilizar a enfermidade de AME, unha doenza que provoca atrofia muscular espinal. Aínda que a participación na proba será gratuita, ese día instalaránse petos nos que poder depositar doazóns en favor da entidade, fundada pola cambadesa Merche Álvarez. O meu agradecimiento como alcalde de Porto do Son que ti queiras vir aquí a Porto do Son a facer esta andaina, non? E visualizar pois todo o que hai detrás de todo isto, porque isto hai moitas veces a facer unha andaina de 6 km, pero detrás desta andaina de 6 km, o que facedes en Cambados, hai moitísimo traballo detrás, non? Non temos máis que admirarche e agradecerche todo ese traballo, non? Como padriños da proba estarán a presentadora Belén Xestal e o músico Javi Maneiro. Para min, apadriñar esta andaina e ser este ano o embaixador de Galiciame é toda unha honra. Coñecer a Merche, coñecer a Tiago e a toda a xente da asociación, para min son unha lección de forza, de familia e de que os problemas da vida en compañía e en xuntanza se leva moito mellor. Unha vez rematada a andaina, desenvolverase un xantar familiar con xogos, hinchables e sorteos de regalos doados por diferentes casas comerciais da vila. Todo o recadado irá destinado á investigación desta enfermidade e contribuir así a axudar a persoas como Tiago, que quixo tamén estar presente na presentación. O neno sonense foi ademais o primeiro cativo en toda España en recibir unha terapia innovadora específica para esta doenza. E todo grazas en parte ás aportacións que recibe solidariamente a Fundación Galiciame. E ata aquí chegou o informativo deste martes 24 de setembro. A actualidade volve a Canal Rías Baixas mañá a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.